compañeiro Álvaro Veiga. Temos a primavera á volta da esquina o día 20, o sea, xa está aí. E con ela pois comezan a chegar as bodas, as graduacións, os bautizos, as comuñóns e por que non, calquera cita pois máis especial, non? Na que buscamos pois o mellor look, o mellor estilo, o mellor peiteados, mellores complementos, para favorecervos pois nun día tan sinalado, non? E pensando precisamente neses momentos, a Asociación de Mulleres Mulleres Airiños Galegos do Concello de Frades organiza este domingo 22 de marzo pois unha cita pensada para inspirar, orientar, compartir ideas para estas ocasións especiais, non? Teño aquí nos meus estudios pois a presidenta da Asociación de Mulleres Airiños Galegos do Concello de Frades, que ela é Susana Rodríguez, que me comenta que é a primeira vez que se achega ata un estudio de radio, así que benvida. Hola. Agardamos que sexa unha experiencia moi agradable e que repitas. Ojalá. Bueno, de seguro que sí. Bueno, sexa que preparando todo para o evento deste domingo en Frades, non? Sí, a verdade é que estamos a tope, estamos rompéndonos a cabeza a ver como solucionamos todo para que quede todo perfecto. Como surdiu a idea de organizar pois unha cita como a deste domingo? Pois a verdade foi unha cousa sin contar, porque estábamos reunidas, isto xa foi o ano pasado. Ah, sí, o sea, é a segunda edición. Non, é a primeira edición, pero estábamos falando o ano pasado. Estábamos reunidas e estábamos falando de, de todas as cousas que íbamos facer. Sí. E como sempre facemos charlas, pois dixemos, temos que facer algo distinto. Pero non sabíamos que, e xusto estábamos falando de que, claro, que cada unha de nós ese ano pois tuvera un evento, tuvera unha comunión, tuvera unha comida, e estábamos así falando e dicindo, Dios, que fácil sería se non lo poñeran máis cómodo e nos dixeran, pois tira por este lado, por este estilo, a ti seguro que che favorece máis isto. Entonces, a raíz de aí foi cando pensamos, pois, por que non facer algo así? Entonces, quedou así parado, e este ano empezamos, en enero, e dixemos, pois este ano sí que temos que intentalo. E foi a raíz deso, fomos falar ca principal colaboradora, Lucrecia, e dixemos, se ela nos di que sí, entonces para adiante. Entonces, a ela pareceu boa idea, e a raíz de aí, pois, empezamos a rodar hasta que chegamos a todo isto. A todo isto xa estamos na recta final, casi chegando, pois, ás portas do evento, non? Sí. Que é o que vai, todo o que vai haber neste evento do domingo? Que vai haber? Pois mira, principalmente, pois, ven Lucrecia con diseños de tendencia deste ano. Quen é Lucrecia? Lucrecia Martínez é a de Xan Ferreiro, que ten unha tienda todo de vestidos de ocasión, de órdenes. E ben, ofreceuse a traer varios modelos, socias nosas, señoras e máis chicas, son as que van a modelar con algúns modelos. Van desfilar. Que ben. A primeira vez que desfilan. Tamén. Entonces é unha cousa así peculiar. É para que vexan todas as mulleres tamén que non tens que ter un corpo perfecto, senón que todas valemos para todo. Claro, aparte non hai nada mellor que velo ali en directo. Exactamente. O vestuario. Claro. E despois a maiores, pois vennos Silvia Souto, que é unha personal shopper, e vennos a falar tamén das tendencias de peinados, do que se vai a levar, porque claro, ti imagínate que pensas que se leva un moldeado este ano, e vas a poñer o moldeado e se cadra está fora de moda e levas o pelo corto ou as mechas blancas. Entonces ela vai a aconsellar de todo que se leva, máis de complementos que te poden favorecer co conjunto que elijas, zapatos, etcétera. E despois de todo eso, pois tamén imos ter unha merenda para todas as señoras que queiran a quedar. E despois tamén temos a colaboración de outra señora divina, da farmacia Divina Pájaro de Órdenes, que nos vai a dar uns detalles para todas as mulleres que queiran a vir. Ou seja, que vai haber agasallos para todas as persoas que se acheguen. Exactamente. Moi ben. Ou seja, que é un evento pensado para inspirar, non? Compartir, coñecer as tendencias deste ano, pois en todo o que vestuario de convidada, non? Para eventos especiais,
pois pode ser unha graduación, como dicíamos ao principio, unha boda, un bautizo, unha comunión, pero tamén, pois, por exemplo, pois unha cena especial. Exacto. Non ten por que ser un evento... No. Senón que hai ocasións especiais pois que tamén conlevan vestirse dunha maneira pois especial, Sí, valga a redundancia. Sí, porque as mulleres agora lévase moito de celebrar as bodas de ouro ou as bodas de plata. Sí. E moitas mulleres non saben que poñer para esa ocasión. Mira, pois neste momento tamén van a falar deso. Claro, e vai estar entón Lucrecia Martínez de Moda Xoven a Ferreiro en Ordes, Silvia Souto, que é personal shopper e asesora de imaxe. Sí. Para ofrecer consellos de cara a peiteados, complementos que se leven máis este ano, que non sei se che adiantaron así algunha cousiña. Pois sinceramente non. Vale, vai ser sorpresa tamén para ti. Vai ser sorpresa, o sea, sei que as chicas que van a modelar, sei máis ou menos os estilos que van a levar, pero tampouco non me dixeron xusto, pois mira, imos a levar isto ou non, vai ser sorpresa. E podemos adiantar algo deses estilos que van levar? Pois mira, polo que me comentou Luqui, ten pensado poñer algún traxe pantalón, porque agora tamén se leva moito informal, non sempre tan postín como se levaba hai moitos anos. Vai poñer algún modeliño para chicas, sobre todo para graduación, que non saben que poñer, porque moitas veces queren ir ben arregladas e pásanse, ou se non van moi sencillas e non destacan. E despois para a señora, pelo que vin, pois si, vestidos destes que ajustan e que quedan moi ben para a señora. Así, máis de gala. Máis de gala. Sí, porque as graduacións últimamente pois están moi de moda e a xente vai moi arreglada. Sí. Sí, eu teño dúas fillas, pero unha agora tamén está pensando na graduación. Ella está pensando en que vestido é o que lle queda ben e que como lucir, porque me dixo, mamá, o ano pasado vin unha que iba preciosa e eu quero ir tamén, eu quero destacar. E como a ela, todas as compañeiras, o sea que... Claro. Cantas das mulleres que compoñen a asociación van desfilar? Pois son 4. Son 2 señoras e 2 chicas. 2 señoras de sobre 50, 60 anos, un pouquiño máis, quizás, e 2 chicas de entre 20 e 30 anos. Que é a primeira vez que desfilan tamén. Sí. Moi ben. O sea, que me imagino que estos días estarán así con un pouquiño cos nervios previos ao evento, non? Sí, que de feito, cando lle pedín para desfilar, decíamela, espera, Susana, ti sabes a quen lle estás pedindo? Eu sí, joa, por que non? Pero que non vallo para eso. Sí que vales, por que non? Claro que sí. Hora do evento, lugar que ten que facer toda a xente que se queira chegar. Pois mira, o día 22, ás 5 da tarde, no local social de Galegos, está a 10 kilómetros de Órdenes, localízase facilmente en Google Maps. E si para reservar é mellor que nos manden un WhatsApp ou unha chamada, porque como contamos con detalles para todas, solo basta que veña xente que non contamos para que non haxa detalle, é verdad que che dá rabia, o sea, darlle a uns e a outros non. Entonces, mellor así que controlamos canta xente temos. Estás falando de todas, pero tamén imagino que poden ir homes. Sí. Está aberta ao todo público en xeral. Todo en general. De feito, xa anunciei que hai homes que realmente teñen un gusto extraordinario. E máis, nosas mulleres tendemos a cando compramos algo, primeiro a quen nos poñemos hacia o home, se pon boa cara, xa imos contentas. En cambio, se vemos que torce un pouquiño fuciño e dicimos, Dios, elegí mal. Entonces sí que tamén é importante que veñan, polo menos que den a súa opinión, joa. Bueno, pois un evento aberto este domingo no Concello de Frades para toda a xente que ten unha cita especial e que non sabe pois que se pode poñer, que quere un asesoramento, que quere saber que é o que se leva en peiteado, en complementos, en vestido, bueno, en todo en xeral, e que vai estar protagonizado polas mulleres da Asociación de Mulleres Airiños Galegos do Concello de Frades e que ademais haberá
sorpresas para toda a xente que se achegue e agasallos para toda a xente, o sea, que máis se pode pedir. De verdad que Verdade? en bandexa está todo. Susana, como nace esta asociación? Canto tempo levades? Mire, esta asociación xa naceu hai moitos anos, xa por cerca de case de 20 anos. Formárono principalmente as mulleres dali da aldea de Galegos, que pertence a Frades. Foron elas que a asociación Fademur as que intentaron mover todo para poder dar algúns servicios ás mulleres dali, porque no rural, sobre todo antes, estaba todo moi abandonado. Non tiñan información de nada, non tiñan nada que as animara. Entonces naceu a partir de aí. O sea, hai 2 décadas xa Sí. que estades traballando en Frades a prol das mulleres do rural. Cantas mulleres conforman a asociación? De socias, Sí. Pois somos pequenas, que somos 100 e algo. Bueno, está moi ben, máis dun centenar. Sí, bueno, comparado con outras asociacións somos pequenas, pero bueno, estamos medrando, e de feito, espero que moita xente que veña que lle guste, pois que se una á asociación, a ver. Porque que hai que facer para unirse á vosa asociación? Pois mira, simplemente o nombre, apelidos, número de teléfono é 10 euros, só é o que temos de cuota anual, 10 euros. 10 euros o ano? O ano, nada máis. Madre mía, o sea que o mes, nada, pouquiño, nada, Nada, ningún euro. non supón nada. E tes que ser do Concello de Frades, imagino? Mira, ao principio sí que empezaran así, pero agora estamos abarcando máis. Ah, que ben. Bueno, está vindo xente de órdenes, porque antes en órdenes tamén había unha asociación de mulleres, pero agora acabouse. Entonces, as mulleres, pois claro, buscan outras asociacións que estén cerca, que lle ofrezan cousas, e probaron na nosa, e gustoulles, e xa se animaron. E que tipo de actividades ofrecedes na Asociación de Mulleres Airiños Galegos? Pois mira, sobre todo hasta ahora tuvemos facendo charlas, fixemos sobre o Alzheimer, fixemos sobre o cáncer, fixemos sobre roubos no rural, que veo a policía tamén a falar ali, pero sobre todo, despois excursións tamén para as socias, pero bueno, sobre todo centrámonos hasta ahora en darlle información á xente. Por iso agora fixemos algo distinto para animalas, para... O sea, que sodes unha asociación que tedes un papel importante na vida social do Concello de Frades. Bueno, eu penso que sí. Claro. Eu penso que sí, jova, que é unha cousa realmente que se ten que apreciar, que che traen a información á porta da casa, realmente sí que é importante. Jova, que moitas veces non sabes a quen acudir, non sabes que facer, non tes idea de diste, Dios mío, isto só me está pasando a min, e despois, sin embargo, ves a unha charla destas e ves que hai máis xente que sí que lle está pasando o mesmo, queres que non, reconfórtate, e máis sabes que, falando con elas, que podes facer desta maneira ou facer doutra. Claro. Entonces, queres que non, para min sí que é importante, quero que siga, quero que por moitos anos. Falábamos antes de comezar a entrevista fora de micro da importancia que teñen as asociacións e a xente que a conforma, non? As directivas, ti me comentabas que tedes unha presidencia rotatoria cada 2 anos, non? Sí. Que este é o teu segundo ano, é o primeiro mandato. Que tal, como foi como está a ser este primeiro mandato teu? Pois, a verdad que moi ben, porque tuve moita suerte, teño unhas compañeiras maravillosas, todo hai que dicilo. E a verdad que encaixamos moi ben, entonces, queres que non levase de outra maneira. Se unha di unha cousa e todas estamos de acordo e se leva para adiante, así é moi fácil. E falábamos da importancia que ten, pois, eso, as persoas que conforman as directivas pois dunha asociación como a vosa, non? Que dedican o seu tempo, parte do seu tempo de lecer, pois a organizar actividades para o disfrute de todas. Si, perdes moito tempo, perdes para buscar, para falar, para despois para organizar. Incluso xa o mesmo día do evento, que moitas veces tes algún compromiso, sea familiar ou sea de outra cousa, mas vas igual. O sea que sí que se perde. Moitas veces vale a pena, moitas veces dache rabia. Porque, a ver,
se contas que che veña xente, se cadra para esa charla che aparece pouca, dache rabia porque diste, va, despois de todo o que nos movemos e o tempo que perdemos que non veñan, sí que o sintes. Pero despois, claro, ves que na siguiente, pois sí, que ven a afluencia de xente, diste, bueno, pois a ver, se cadra non era ese estilo que estaban buscando, era máis este estilo, entonces vamos a intentar cambiar. Entonces xa cambia o ánimo outra vez. Entonces estás así en sube e baixa, pero moi ben, a ver, sí que perdes moito tempo, pero se ao final ven xente e ves que disfruta, É gratificante. É gratificante, claro. Sí, é moi bonito. Entre as persoas, as mulleres que conformades a asociación, as idades hai de todo tipo? Ou... Principalmente muller maior. Hai poucas chicas, porque xa che digo, ven desde moi antigua esta asociación, bueno, foron quedando as mulleres máis maiores, e estamos intentando acaparar as chicas, as que veñan máis xóvenes. Por iso estes eventos para que vexan que non é só para xente maior, que é tamén para chicas que poden meterse, poden disfrutar da mesma maneira. Para todas as idades. E para este ano 2026, que máis eventos ou que máis obxectivos tedes dentro da asociación? Pois mira, a final de abril xa temos programada a charla de Pálpate, que é sobre cáncer de peito. E a idea pois, é que veña algunha socia e fale tamén da súa experiencia co cáncer, que non só sea a charla da profesional dicindo como tes que facer, senón que tamén a propia socia que che diga como se enterou, como viviu, como superou e como pasou toda a familia. Entonces considero que eso sí que é moi bonito e moi emotivo. Unha testemunha en primeira persoa pois que sufriu, non, a enfermidade. E que a superou, que está aí luchando, que aunque che diagnostiquen algo, pois que sepas escoitándoa que digas, Dios, eu tamén poido. Claro que sí. E despois a maiores pois temos a comida anual dos socios, que tamén contamos que sea o día 11 deste mes que entra. 11 de abril. Sí, é unha comida que se fai todos os anos para todas as socias, totalmente gratuito tamén. Totalmente gratuita. Sí, toda gratuita, é que nós facemos todo gratuito. Aquí se ves. Aquí ofrecemos todo. Lembramos que son 10 euros a cuota anual para pertencer á Asociación de Mulleres Airiños Galegos do Concello de Frades, que organizan un montón de actividades ao longo do ano, Susana? Sí, a verdade é que sí, sempre buscamos algo para facer, aunque sea só unha cousa ao mes, polo menos recordarlle, seguimos aquí. Sempre procuramos facer algo. Pois en abril esa comida de socias, esa charla sobre o cancro de mama, e lembramos que este domingo, pois este evento máis social, máis alegre. Efectivamente, máis alegre, no que buscan axudar a todas as persoas que teñen unha cita moi especial, xa pois eso, graduación, comunión, bautizo, comida especial, bodas de ouro, bodas de prata, o que sexa, e que queren orientación pois para ese estilismo especial, non? Recordamos que van estar Lucrecia Martínez de Moda Xove de A Ferreiro de Ordes, que falará de vestidos de invitada de tendencia, e Silvia Souto, personal shopper e asesora de imaxe, que falará de peiteados e de estilo. Antes de despedirnos, Susana, recordamos toda a xente que se queira achegar este domingo a este evento a Frades, que era ás 5 da tarde, non? Sí, señora, ás 5 da tarde. O lugar? Lugar, ás 5 da tarde, no local social de Galegos, a 10 kilómetros de Ordes, fácil de encontrar en Google Maps, que sin problema ningún. Hai suficiente sitio para aparcar. Eso iba a comentar, que eu vi un vídeo cun aparcadoiro... Enorme, sí, hai un aparcamento enorme, que non hai problema. E nada máis que comentar, Juan. Que se acheguen, que ademais eso, as mulleres da Asociación de Mulleres Airiños Galegos do Concello de Frades serán as propias modelos, as que desfilen, as que mostren esas tendencias para este 2026, e que haberá agasallos e sorpresas para todos os presentes. Sí, para todos haberá un detalliño,
E despois a merenda, que disfrutar. A disfrutar e pasalo en grande, que é o máis importante. Unha tarde completa para este domingo. Algún teléfono no que se poida apuntar a xente ou correo electrónico para esa previsión sí. da que falabas? Mira, pois principalmente o meu, que é o 660 790678, e despois tamén o de Juli, que é o 603 292 791. Importante apuntarse pois para a previsión da que falaban con todo o que están a organizar para este domingo 22 de marzo ás 5 da tarde no Concello de Frádez. Pois, Susana, foi un placer, non sei que tal foi para ti esta primeira experiencia radiofónica, que me comentabas que estabas así un poquinho nerviosa por ser a primeira vez que visitabas uns estudios de radios, e maravillosamente. Pois moitísimas gracias, de verdad moitísimas gracias en nome de Airiños por darnos esta oportunidade. E sí que estou como un flan. Sonche sincera, totalmente, como un flan estou. Pero é moi agradable, a verdad que pois moi fácil. Moitas grazas. E moi ben, estuvo moi ben. Moitas grazas, pois animamos a todas as persoas que queiran coñecer máis polo miúdo esta Asociación de Mulleres Airiños Galegos do Concello de Frades, que fan tanto por revitalizar pois a vida social do Concello de Frades con distintas actividades que se acheguen ata a vosa asociación, que estaredes encantadas de que formen parte pois desta entidade. Claro, claro, cantas máis mellor. Pois graciñas, Susana, presidenta da Asociación de Mulleres Airiños Galegos do Concello de Frades. Graciñas por chegarte a Radio Líder Santiago. Moitas gracias a ti.